Estamos Pobriño. A ver, entón estamos no lugar de... Borneiro, aquí é Borneiro mesmo. Borneiro mesmo. E agora es... baixamos ao Briño. Vale. O Carmo do Briño. E son dous dos lugares, de dos oito lugares que ten a parroquia de... Como se chama a parroquia? Borneiro. Tamén se chama Borneiro? A parroquia Borneiro. Entón se chama... aquí, este lugar... Está ele seca Borneiro mesmo. Ah, vale, vale. Depois hai Borneiro, hai Vista Alegre, hai o Briño, hai a Regueira, hai Vila Seco, e aí a Fonte Fría, e aí Dom Bate, que é onde está o Dolma, que vamos ver agora. Ah, vale. Alhambra. São oito. Então, este é o lugar da parroquia, não? É, este é Borneiro mesmo. E é lá onde estão aquelas mimosas ali, é Alhambra, que está ao lado do Dolma. É tudo aquela é a costa. E ali havia um que era o Garrigo Dom Bate, aquela costa tem 2000 ferraus de monte. Caralho.